Hola, boas noites. Boa noite. Que tal? Pois nada, por aquí andamos, hoxe imos falar de conas e pirolas. Por iso Sí, nos vais a ir co super camiseta de un pirolón fe ilusión. veño de dar a clase con ela e triunfei, porque este meu alumnado non sabía aínda de que eu son unha experta en pirolas. Pois o tema é un pouco culpa vosa, porque sempre acaba, o sea, culpa vosa, culpa dos nosos espectadores que sempre, non sei como se amañan, que sempre acabamos falando de pirolas e de vulvas, así que había que tratar o tema, non? Home, a ver, é certo, primeiro mandáronnos o dos esvotos de pirola, Efectivamente. logo veu o tema dos informativos co tema do David, e de que as pirolas pequenas, esas cousas. E, pois, veña, vamos falar de conas e pirolas. Porque non son eu unha fetichista das pirolas así. Eso non é que sexa unha depravada ni nada. Isto, dende que as pirolas son pirolas, sempre houve así admiración por elas. E iso, para iso temos aquí a historiadora para falar diso. Sí, puxen máis cousas femininas por compensar que pirolas, pero bueno, tamén falaremos de todo un pouco. Bueno, Boas noites, Xu, boas noites, Paula, boas noites, Tais, que nos saúdan por aí polo chat. E nada, vou pasar o PowerPoint, non? veña. É que non sei por onde Dentro empezar. pirolas e conachas. Exactamente. Pois como falábamos das pirolas como os exvotos, pois dixen eu, tamén hai que poñer os úteros. Estes son unhos exvotos etruscos que precisamente son úteros, sen as E que trompas. feitiños. É que sí, como así con forma de vaso. E tamén os hai, estes son versión tridimensional, tamén os hai versión plana. Non sei se puxen algún versión plana, creo que non. Non. E nada, iso, que se deixaban nos templos para pedir fertilizante, non, fertilidade e prosperidade nos partos tamén. Era obviamente unha das preocupacións antigas. Creucho ben. Son feitiños, A que sí, teñen Así. así como parecen peixes. Iba a dicir, así aquel que ten así crestiña, parece o peixe globo este venenoso. Sí, pero teñen aí como unhas aletiñas para arriba. É curioso, mira que feitiños son. Dame a min que o meu tan feito non é. Dame, non sei. E levaban pirolas tamén, os Levaban, etruscos. sí, non, había a versión pirola e había a versión útero, sobre todo era o que preocupaba o útero por iso dos partos. Xa ves que non poñen as trompas, e tampouco a parte externa, tampouco se recreaban moito, non? É máis a idea de contedor, de vaso que contén algo. Pero tamén os hai en versión plana, que sería pois como ese que vemos aí que ten as estrías, pero como Sí. se estuvera chaflao. Así. Bueno, era un ofrecemento, non é? Iso caso era representalo. Sí. Pasa así xente que agora vina e a mí gústame É moito esa. a túa favorita. Este tamén é o que vemos na dereita, bueno, o que vemos na esquerda, na dereita son exvotos do templo de Deméter en Priene. Pero destos exvotos, os máis curiosos son os que están pola parte de diante, na foto da esquerda, e tedes máis en detalle a foto da dereita, que é precisamente, bueno, pois unha representación feminina. O sea, o oferente deste exvoto fíxose retratar sobre as partes que ofrecía, non? Para pedir saúde e benestar e A fertilidade. min gústame moito esta, porque sabes iso que sempre se di dos homes que pensan ca pirola? Sí. Pois a min isto inspírame tamén cando pensas ca cona, que ás veces tamén pensas ca cona, sabes? Quero dicir, eu son moi lista, pero a veces, pois, penso ca cabeza e outras non. Digo, estas son eu, algún día son así, tal cual.
Xa penso de cintura para baixo. Non pasa nada tampouco, Digo, que hai cousas que tampouco non as hai que pensar moito. Digo eu. Sí, gustoume esta foto. Ainda hai de poñer de perfil ou algo. É que é moi curriña, é moi curriña. É que me Sí recorda que é. algo, pero non sei exactamente a que. A que che recorda? Non sei. Eu recórdame a min, así algúns días do mes, ando así. Sí. Sí, recórdame a ovulación, que xa todo se che move a balón baixo. Sí, Sí. gústame. Aristóteles decía que o útero era un órgano movible que causaba malos humores, enténdase, no sistema médico de humores da antigüidade, que causaba malos humores ás mulleres porque durante o ciclo pois desplazábase por todo o corpo. Era un pouco inquieto. Sí, por todo o corpo non se move, pero sí que é móvil, é certo que o útero é un órgano móvil, e que tamén varía, claro, no ciclo. Ten as súas, sí que cambia. Non andaba el moi desencamiñado, pero claro, non andaba por todo o corpo, Dios lo pague Sí, tamén. non iba a saludar ao fígado, nin aos reels, nin ao... Pero sí, e causa malos humores, hostia, se os causa. Me cago en Diola, hai días que diste, rúxeme o útero, sallo aí, prendolle lume a todo. Sí, hai días así, a bo fe. Vamos saudar tamén a Cancela no Bosque, que chegou, a min lembroume, a ver, espera, a min lembroume aquela expresión de cara de cona, con perdón. Pois sí, metamos un sticker para WhatsApp con isto, para Ai, sí, por soltalo así favor. que o entendan. Sí. Crees que o entenderán o de cara... Bueno, hai non que poñer explícitamente, cara de cona. Sí, bueno, podemoslle poñer letras, pero tamén podemos ter, hai que ter tamén así un pouco stickers para xente cualificada para usar o cerebro. Quer dizer, que a veces pensen ca cona, pero que tamén saiban usar o cerebro, a veces. Eu, por exemplo, a veces uso o cerebro. Sí. Gústame esta idea de pensar ca cona. Sí, teño que pensar máis ca cona. A cona é maravilloso, quer dizer, a Hai, cona é un invento que flipas, hai artistas que pintan coa cona, pero iso deixámolo para outro día, que a arte contemporánea é así moi... Ui, pero ainda podes coller unha infección, quita. A ver que lle botan, non me botarán agua ras tamén. Dios, quita. Supoño que utilizarán pinturas especiais, non, para iso, porque senón Pois aquí tampouco non ten mérito. hai Só xente que fai pintura a óleo, hai xente que que fai depois se pintura entesa ao secar. hai xente que fai pintura co ciclo menstrual. Hai moitos usos do ciclo menstrual descoñecidos, pero xa falaremos diso, de Dios mío. de arte contemporánea e fluidos corporais. É todo un mundo tamén. Imos falar diso Non sei se outro che día. apetece, A pero min, é todo un mundo, é un mundo moi sorprendente. xa falamos Mira, xa falamos do Dios mío, cantas cousas sabes, Melody. Dos performances estes que era un tipo cascando, no baño dun sí, hotel, que sí. cuidado. Pagar por ir ver un tipo ali cascalar, me cago en diola. É o mesmo Sí, tipo que uns anos despois se tatuou Trump no ano. Trump. Sí, cando ganou Ah. Trump. Bueno, cada un co seu aquel. Sí, bueno, e despois tamén están os que fan arte con fluidos corporales, diti que xa non tes o gasto. Bueno, depende canto pintes, claro, porque ao mellor non tes pa tanto. Tamén está o que enlatou a súa merda. Pero bueno, íbamos falar doutra cousa hoxe. Sí, sigue casconas que imos mellor. Imos mellor casconas. Ai, esta é máis bonita. Esta é o que é moi típica do románico irlandés, é o que se chama Xina na Geek. Non se sabe moi ben por que se colocaban nas igrexas. Este é un canzorro dunha igrexa. Un canzorro é o que está debaixo do alero.
imita como un elemento sustentante, pero no románico son adornos. E hai moitas imaxes moi peculiares nos canzorros. E unha delas, pois son as xilanagik, que tamén se colocaban sobre as portas. Non se sabe moi ben o significado, non se sabe se é porque como se colocan no exterior das igrexas, a maioría dos canzorros teñen tamén imaxes peculiares, reflectindo os 7 pecados capitais, pois pode ser que fagan referencia á luxuria, pero hai quen di tamén que as que se colocan sobre as portas son como unha imaxe apotropaica, o sea, de protección ou para indicar que pasas por esa porta a outro mundo, porque a idea da vulva e da vaxina ten un pouco trae consigo esa idea de porta cara a outro mundo tamén. A mí Que esta gústame. as mulleres traemos do outro mundo as almas, bueno, me entenderían. De feito, hai unha frase moi bonita, de que obra de teatro é? De Esperando a Godot, na que se di que as mulleres dan a luz escarranchadas sobre unha tumba. Somos a porta a este mundo e tamén a outro, porque se non naces non morres. Pero é super, a min gustame moito a idea esa de, sí, pareceme moi bonita. Esta figura en concreto pareceme chula, gústame. Está aí, ca súa cona aberta, pasen para dentro. Claro, ou para fora ou para onde sexa, ou para alén. É a única forma de entrar na Terra, efectivamente, a única forma de vir a este mundo. Sí, é moi bonito visto así. Un pouco por esa idea de que somos a porta a este mundo tamén é pola que estivemos sempre vencelladas ao final da vida. Fomos as amortalladoras durante moitos séculos. Xa o teño, conto moitas veces isto, repítome. No, pero repíteo porque sempre hai alguén que non sabe ou que lle esqueciu tamén. Non, isto gústame, amigo, das iglesias aí coas señoras casconas abertas. Quero facer chistes, hasta me dá pena, porque me parece tan bonito. Sabes, que digo, non vou dicir agora unha barbaridade tampouco, non? Está guai. Tamén nos demostra que nos movemos entre ese puritanismo do carallo e o despiporre, pois así, sin contexto histórico en todos os tempos, que non? Que puritanismo do carallo? Que No, nos home, manda o Paulo? Non podo abrilo, podes abrilo ti, Eva. a ver, que nos mandará unha pirola, verás ti. A nos mandar unha pirola aquí o Paulo. A ver, que nos mandou. Manda unha pirola. Mandounos unha pirola. Pero é unha Santa pirola María de das Atás. A de Atás, sí, é verdade que non a puxen no PowerPoint. Que é a que che mandei eu onte, non? Si, pois el manda de Facebook e xa trae un falo erecto. Bueno, erecto pero está para baixo. No, a ver, o de erecto, iso puxérono por poñer algo. É un falo, xa está. Eu vexo a escolgada para baixo, pero bueno, a ver. Non sei se a xente pode pinchar e vela. Creo que os que están no chat sí que poden abrir sí que poden abrir o link. Eu non, porque estou dentro de StreamYard e non podo abrir links aí. É que tontería este. Se non, mándamo por WhatsApp, que creo que a podo meter na... Sí. No, que tontería esta. Esta tamén a vin eu, buscando cousas. Non che mandei eu a ti? Pode ser que non. Creo que non la mandamos mutuamente onte. Ai, que verdad. Unha sincronía de pirolas, que bonito. Mándoche por WhatsApp. Que bonito, pero que bonito. Bueno, que bonito. É unha pirola moi feitiña, sí, de granito. Erecta porque é de granito, pero estás colgada para baixo. Non, póñela aí, póñese aí a pirola. Non, tiña que ser o Paulo. Xa me parecía raro que nos fora mandar unha cona. Este manda unha pirola, fijo. En Ourense, unha pirola ourensana, unha pirola de interior. Pirola gallega. Claro, ves, polo menos unha de interior, porque ti xa sabes que hai dictadura de costa.
Sí, sí, sí. No, andaba Como por aí dirías a do interior. a ver, espera. Bien, Andades a ya está. mandarvos fotopollas. Sí, pero é, a ver, é un tema cultural e artístico. Non é, sabes? Quero dicir, é unha fotopolla románica, non me acordo, que agora lino, pero non sei. Sabes? Non Sí, é é calquera románico. cousa. Enviei o que tiña a man. Bueno, Paulo, non me esperaba de ti que me mandaras unha fotopolla deste nivel. Pepe deste nivel, sabes? Media católica que está aí nunha igrexa. Mm, eh? No, sí. Quedounos moi ben mandar fotopollas. No, sí. Hei de guardar algunhas destas para mandalas por aí pola rede así ao chou. Sí, pareceme ben. Xa o vexo. Pódela poñer, Melody, ou Non, pasamos? teño que metela no PowerPoint. Non Bueno, poido pois se metela así. pinchade no enlace do Paulo, esta está en Ourense. Home, se non enseño eu aquí pero vamos, que é unha parrallada enseñala así. É que eu Nin di o xusto Pablo, antes enviei vin. que tiña a man, menos mal que era a data. A que tiña a man. No, sí, sí. Bueno, pois está ben. Porque esta onte vímola, vale? Pero Melody, que ela quixo meter máis conas capirolas. Sí, puxenme máis, é que senón sempre estamos falando de pirolas, parece unha dictadura, tanta pirola, tanta pirola. Bueno, Pois hai cada que unha fala do falar que un lle pouco guste. de bueno, tamén, pero aquí ten que haber variedade, que no público teremos xente que lle gusta de todo, entón saberá que non. Isto Pois facémolo Paulo por mandou vós. unha pirola tamén. Paulo é de pirolas tamén, está claro. A Pasa ver, claro, foi un momento fotopirola, sí. non puxen tampouco as pirolas aladas romanas, que xa falamos delas, entonces para non aburrir, pero podedes buscalas, os fascinus, que son unhas piroliñas con ás que se utilizaban como amuleto. Unha pirola que daba unha sorte. Sí, sí. E isto é un Cristo entronizado dentro dunha mandorla mística. E por que o poño? Bueno, pois porque nas últimas décadas hai por aí, entre os estudos de xénero e medievalistas, non sei se está Lanciño por aquí, hai unha teoría que di que a mandorla, é dicir, ese óvalo no que está inscrito Cristo, en realidade é unha representación esquemática dunha vulva. O sea, da entrada dunha vaxina, mellor dito. Non lle lo compro, Os estudios de xénero, con perdón, que líbreme Dios eh? Ás veces váiselles, Eu pareceme que o facían así para poñelos polos anxos nas esquinas. Pareceme a min, que era unha cuestión así de estética e simetría da obra, pero bueno, se o quero dicir. No, pero bueno, nos tímpanos das igrexas, o sea, nesta miniatura, sí, pero nos tímpanos das igrexas, por exemplo, que cando está Cristo en maiestas, entronizado, tamén aparece dentro da mandorla, é a mandorla mística se chama, porque os santos aparecen aí. Eu que creo que é un símbolo que vén de Oriente, porque se utiliza moito tamén na arte oriental, e non sei se algún momento no pasado moi remoto puido crearse así. Efectivamente, ese é unha dos argumentos que se dá. Pero, bueno, son figuras xeométricas moi simples, é dicir, é como se intentamos darlle un significado único a un círculo, ao meu entender, ou a un Xa, triángulo. Para nós teno, ou a unha cruz para nós é cristiana, pero realmente na antigüidade era un símbolo solar do que non sabemos exactamente o significado, porque é o que pasa, sí, aos sí, sí. símbolos Mira que dixen a engádenselle Xélida, as significado. pirolas de Ourense molan moito. Mándame dúas que eu non probei, creo. Ai, sí, carallo. Sí, bueno, pois pasa de diapositiva. Bueno, se vos interesa, por certo, hai un libro que se chama
a vaxina medieval, unha mirada histórica histérica ás cousas vaxinais na Idade Media, que pode ser interesante. Pode ser interesante, pero xa vos digo, é unha teoría. Pero é unha teoría que está guai comentar, porque ademais, imaginade, se isto fora verdade, pois Cristo estaría saindo dunha vaxina mística dunha deusa primixenia, que estas teorías das deusas primixenias, case como se fora un monoteísmo feminino, están tamén moi de moda. E nada, pois pasamos. Ai, Isto que bonito. é un pin de plomo atopado en Bruxas e, se non lembro mal, é do século finais do 13-14. Son Que pins bonito. que utilizaban os peregrinos. Que sabían. Que bonito. Pero que bonito, tío. Eu, de verdade, vou ir ao xoieiro que me faga algo así. Son 3 pirolas levando unha cona aí coronada, tío. Pero que cousa máis bonita. Sí ou non? Que che parece? Vedes como non é... Dinos non a son eu... Granciño, a culpa é do século XIX e tais, xa voltamos ao falocentrismo. Iso foi pola conversa de antes, que era moi falocéntrica. Pero agora levan en procesión a vaxina, entón... Pirolas Efectivamente, escravas, é que a é culpa bonito. sempre é do século XIX. É a culpa... Isto, a ver, isto é así. A xente sempre lle gustaron pirolas e conas, porque ao final son importantes na nosa vida. Pois o que dicíamos, xa para nacer. Xa para nacer. Ti fa falta pirolas e conas. E non queda máis. Ti ponte do pé do dereito e do revés, pero fan falta. Mira, serán importantes. Só Joder. hai que dicir que os pins dos peregrinos había esta versión e despois había a versión relixiosa tamén, é dicir, era un pouco había os dous mundos. Pleno século XIII-XIV, é dicir, porque normalmente temos un concepto deses séculos de como que había moita represión, moita como dicir, estou moi espesa estes días, axudádenos no chat, por favor, que non saen as palabras. Eu é que estou acatarrada, vou parar a estornudar e cousas desas. Eva ten excusa, eu non sei que me pasa, debe ser o polen da Non, primavera non, ou non, non eu sei. quero que ti des a parte artística, porque eu, xa sabes que eu non sei nada de arte, son especialista en interpretar a arte malamente. Isto encántame, teñen hasta un rabiño que estou intentando darlle xeito, porque está a pirola acolloada por baixo, ten un rabiño para atrás, que sería para arriba, eso. Eso, Nunca eso dígomolo é onde o venden, co rabiño que maravilla, que nunca maravilla. cheguei a entender o do rabiño que teñen estes Pois ese procesionarios. rabiño sería útil na vida. De feito, véndenas, agora véndenas así tamén. Véndenas así. Sí, sí, sí. Para darlle ali onde está coronada a cona, aunque non me acabo de... Sí, está para arriba, co clítoris para arriba. O clítoris é para arriba. Podemos aproveitar a dar este dato, que despois Aquí anda a tedes xente confundida. unha cona peregrina Sí. un falo ou unha señora con un carro enriba transportando máis falos, que foi apañalos por aí. Ai, mira que bonito que vai da cabalo dunha pirola. Mira, que fantasía. Que bonito. Foi apañar carallos. Chulada Pequeniños, a pois saco da cona. cabalo do seu... É que cousa bonita. No, que creatividade. E ali ven a cona atrás. A vida mirma. A vida mirma, Que Estes cousa creo que son bonita. do século XV, polo menos a da esquerda, que creo que se atopou en Holanda, se non lembro mal. Sí, é que é maravilloso.
É maravilloso. Sí, sí. Gústame moito a outra cona, tiña unha corona. Esta ten así un pucho, non sei, non sei de que será o pucho, De pero peregrina. pareceme interesante. Eu tamén lle poñer unha a miña, pues sí, aí se poñía un pucho. Sí, porque igual ainda collín esta catarreira, ainda fora ben por non lle ter un pucho á Ves? cona. Claro. No, é que o frío entrache por calquera lado, que maravilla. No, pareceme fermosísimo a... Eu son de Pirolas, vale? Eu sí, eu teño, sí, ese fetiche, xa vos enseñei a meu, bueno, as miñas cousas de Pirolas. Pareceme maravilloso. Ir da cabalo da Pirola, bueno, creo que vou soñar con iso. Que Tais quere unicornio. camisetas da Xacocona. Camisetas? É que era un negocio, a Xacocona, estanlle a chamar Xacocona no chat. Claro, porque é unha cona xacobea. A xacocona, sí. Claro. Pois, para o próximo Encántame, que ano me encanta o santo, concepto. fago chaseu. Ainda van excomulgar. Sabedes a lenda esta, ti coñécela, a da vagina dentata? Ai non, conta. Vale. Supostamente hai unha lenda que creo que é de tradición dos sitios americanos, sobre todo, en Europa non me sona, de que hai mulleres que teñen dentes aí abaixo. Entón, se non é consentido, poden morder e arrincarcha. De feito, hai unha peli moi turbia e moi mala, serie ZZZ, xa non é nin serie B, ZZ, que se chama Vagina dentata. Podedes vela un día que esteñades aburridos, facedes flocos de millo e sentades a rir, porque eu os cachei de rir con esa peli. Pois ainda E estimaba ter dentes. Eu nos teño, pero ainda estimaba telos tamén. Ainda me facía un apaño para calquera cousa, Sí. estiven eu pensando, digo, nós non, o sea, os homes teñen como ese terror da vagina dentata, pero as mulleres teñen algún terror coas pirolas? Así, existe algunha lenda así de pirolas asasinas? Non, eu saiba non. Non teño eu... Non. O terror que teñen as mulleres, digo cheu cal, é as micropirolas. Ese é un terror... Sí, chegar ali é que cousa... Dios. Eso eu sei que existe. Non, ese medo existe por aí, pouco se fala del. Pirolón. Ese, hai nos que tamén meten medo, que dices tú, pero a onde vas con iso? Bueno, xa sempre se dixo, cabalo grande anda ou non anda. Bueno, se non anda non, Se non anda non. Outro terror, este é un terror tamén masculino, da Idade Media, que ben non Maleus Maleficarum, teño, debo ter obsesión con ese libro porque o cito moitísimas veces. É que as bruxas, bueno, as servas de Satán recolectaban pirolas. E despois poñíanas en árbores a madurar, como en niños. E despois, cando chegaba a época da colleita, pois iban colleitar as piroliñas. Hai miniaturas, pero non as puxen porque quería poñer máis vulvas. Entón, Pero, ademais, dixo eu, non, iban recolectar a onde? Quer dicir, a nacen por colleita aí de pirolas. pirolas? Sí. Nacen por aí. Pois, se o domingo vou a monte Non, nacen por aí, resensa. non. Elas, o sea, cortaban pirolas. Cortábanllas aos paisanos. Sí, ou facíanlles crer iso. Vale, e poñíanas por aí a secar e despois iban por elas. Claro. Van a madurar, o que Facían sexa, non? colleita de pirolas. Os homes, eu serei falocentrista, eu non vou dicir eu que non o sexa, porque eu son. Pero os homes teñen unha cousa que as súas pirolas, teñen uns medos, teñen aí que, Dios mío, que é o seu tesouro preciado. Teñen medo a que non se lle poña dura, a que non sea grande abondo, a que lle pasa algo, a que lle corten, a que lle rompa, a que...
Que medos teñen? As pirolas, a min gústame. As pirolas non valen pa moito. Bueno, valen pa o que valen. Vos pensad as conas. As conas son indestructibles. As conas, tío, poden parir criaturas de 3 e de 4 kilos e por riba dos 4 kilos, tío. As conas son unha pasada. O seja, son fortes, teñen distintas partes donde dan placer, segregan distintos líquidos. As conas son a puta hostia, tío. Eu estou super contenta ca miña, por exemplo. Justa moito a miña cona. Funciona ben. E digo eu, non, agora digo en serio, pariu 2 fillas, as conas son increíbles, tío. As pirolas non valen pa nada, chico. Teñen aí función para arriba, para baixo, ala, acabou, para dentro, para fora, pum. E joder, están aí, ai, a miña pirola, pero a tua pirola non fai nada, che. Ti mira todo o que fai unha cona, joder. Falemos claro deles. Isto quería dicir eu, é importante. As conas son maravillosas, tío. Di Cancela no Bosque, a ver, as conas ao mellor teñen demasiada carga de traballo, tamén había que repartir algo. Bueno, é que xa veñen preparadas. E o clítoris é o mellor do mundo, pois efectivamente. Iso, ese órgano máis grande que aparece que é para disfrutar toda a vida. Di que non envellece, non envellece, nunca perde a capacidade de dar placer. As pirolas despois van indo a merda, todo lles vai mal. Eu xa contei o do chan pélvico, moitas cousas. As conas son maravillosas. As conas son maravillosas, ou seja, a natureza... Efectivamente, o do chan pélvico que pasaches así por derriba, Eva ten na súa canle un vídeo maravilloso sobre o chan pélvico dos señores, porque ás señoras faisenos moita publicidade a todas horas de que temos que fortalecer o chan pélvico e de que a certas idades pois imos ter escapes porque sí, e os señores tamén teñen. Sí. E tamén necesitan fortalecer o chan pélvico. E hai que dicilo e repetilo 1000 veces. Non, que despois non lles vai tremar ben dura. E total é o único que fai unha pirola, tamén vos lo digo, Bueno, é máis mexar, cousas de pirolas, sabes? Porque nós teremos moito tupper, temos un clítoris, que isto vai funcionar hasta o día que morramos, É só para dar prazer. Aí está el. Iso é, que vos lo digo eu, home, que a natureza, que é o mellor que fixo a natureza foron as conas, tío. As conas son impresionantes. Impresionantes, e na máis. Mira esa co seu pucho, Dios mío. Mañán poñolle un pucho á miña, me cajo na cola. E leva bolsiño e todo, que... Sí, e despois aí, que eu diría que leva unha pirola no bastón, non? O de riba non é pirola? Hostia, perdón, sí. Non me decatara, estaba eu vendo só a cabaza do peregrino, pero non é a cabaza. Tes razón, que remata así moi redondiño. Sí, tes razón. O clítoris tamén para parir sen dor, pero diso non se fala, efectivamente. A cora do patiño con pucho. A miña cona con pucho é a mellor cona de toda a volta, non hai igual, non sabedes vos ben, non vos la enseño, porque claro, nos cerran o canal ou algo, pero é impresionante. Porque ademais eu teño a moi entrenada, de todo, fago pilates, joder. Non, sí, voulle poñer un pucho así, ademais un bastonciño tamén cunha pirolas. Sí, que cabaza, nin que cabazo. Vais facer o camiño do Santiago, vou ir así. É a miña mirada inocente. Eu son moi inocente. Non, vou facer... Eu teño o meu bastón de ir ao monte, voulle poñer unha pirola así para arriba. Xa veredes, eu vou subir a foto ao Twitter. Sí, voulle poñer unha pirola ao bastón. Para ir aí andar. Sí. Encántame. Esta diapositiva é... eu necesito eso. Ai... Os pines estes, por certo, vendíanse, ou se di que se vendían en prostíbulos. Era como que os coleccionaban para, o sea, como que facían colección de pins de prostíbulos. Ou iso teño entendido, é que non hai moitas hai investigacións sobre os pins, pero non se sabe exactamente
o significado, orixe mística de todos. Non sería cliente VIP, regalaban o pin. Por favor. Mira que día aí, Xana Xana, é unha cona peregrina, sí, claro, sí. Unha cona peregrina, é que me representa, a mí esa cona represéntame. Pero tamén quero ir da cabalo desa pirola, joder, esta diapositiva, tío. Mira, imprímeme que a vou poñer aquí nunha parede, che. De verdad, que bonita. Ai, Podes facer aí como recuncho de un altar de conas e pirolas. que Non conas estaría e mal, pirolas. Non, pois o vou non recuncho de facer. Non, conas e xa teño pirolas. material para eso. Non, vos pensedes que estou eu sin pirolas na casa. Vale, esta seguinte diapositiva é un lingam, que se utiliza como obxecto votivo tamén no hinduísmo. O lingam é a pedra que está no medio, pero colócase sobre esa base que parece case como unha dala, que se chama yoni. Supostamente o lingam representa a parte masculina e o yoni a parte feminina. E todo xunto é a unión de ambos que traen fertilidade e bonanza á terra. Sí. Isto chamoume a atención. Hostia, cantas cousas sabes, Melody. Ou seja, ao Pois final aínda é non un... sei abondas. No, bueno, claro, tú non podes saber, só non faltaría. É dicir, isto é para a fertilidade tamén. Sí, en parte, o sea, esa sería a orixe. Agora mesmo no hinduísmo ofranse ofrendas de todo tipo ao lingam. De feito, vérquense líquidos sobre os lingam que despois se escorren cara á terra. Eses líquidos nunca se recollen, sempre escorre á terra. E fanse ofrendas ao conxunto lingam yoni, que non sei se ten algún nome, porque eu de hinduísmo sei pouco. Sei que utilizan isto e que Líquidos, calquera líquido, queres dicir? penso que sí. Creo que antigamente utilizabas un tipo de aceite especial, pero eu vin verquer de todo. Vin verquer auga, aceite, un pouco Ron, de todo. Eso non sei, xa non sei. calquera líquido. Digo eu, é que estaba pensando Home, se tomar un nos ve chupito a ver se me quita isto. a ti viñache ben mel, limón e coñac. Mira, é que cheguei un pouco xusta, muller, porque eu iba a facer un ponche. Pero claro, levame un anaco, porque canto o leite, teño que desfacer o ovo, botarlle o coñá, o azúcar e tal, non me dou tempo. E dixo eu, pues, viña un pouco pillada, se non facía, eu xa tomaba igual en directo, porque que máis me dá estar tomando un ponche que limpando os mocos Sí. Pois, pero non me dou tempo a facelo. E agora pensaba, mellor un chupito así, a correr. Dijo, Sí, sí. Sí, sí. Vale, pois podería botarlle aí o ponche tamén. Se vale calquera líquido. Vamos, que ao final... Non sei se vale. Eu creo que teño visto de todo, pero non sei se hai especificacións, que eu hinduista non son. Ti avísame por se vou, non vai a ir eu aí, sabes, botarlle aí. Caña de Pero ervas. sobre líquidos do hinduísmo, nos Vedas, nos libros Vedas, a mí chamoume moito a atención, non, é que chamoume a atención, pero da igual. Os Vedas é un dos textos sagrados agora mesmo máis citados, que se cita, no, porque nel Rig Veda, no, porque no Veda non sei que, dícese que non sei que, non sei canto. Cando os lín, non atopei nin mitad das citas que se ven por aí, porque moitas son inventadas, hai que ter moito cuidado co que se lee cando se citan os Vedas, directamente ir buscar a cita, porque invéntase moitísimo. E a outra cuestión é que nos Vedas hai moitas pasaxes adorando unha bebida que se chama soma. Polo visto, tanto os védicos como despois os zoroastrianos inxerían este líquido durante as súas ceremonias e pode ser que fora psicotrópica. Non se sabe Moi de que bien. estaba composta, seguramente a base era leite, pero no leite non se sabe exactamente que había. Hai moitas teorías sobre o que podía levar o soma. Como o meu ponche, que eu botolle coñá. Claro. Pois eso, había ser deso. Eso é buenismo. Eu fago a ofrenda, hoxe non me dou tempo. Fago a miña ofrenda, leite, ovo, azúcar, coñá.
Pois non están mal os ingredientes, a verdade é que lle gustaría a calquer deidade, me parece a min. Está moi rico. Son as Se lle básicas. botas ben de coñá, dormes millor. Melloras. Sí, sí. Isto é super, isto fais en todas as casas. Antes ainda se daba aos nenos. Que maravilla. É certo. Pois sí, vou facer a miña ofrenda de ponche en algún momento. E isto é unha lata de latón das Three Mary Widows, que foi unha das primeiras marcas de preservativos de Estados Unidos. Vendíanse entre os anos 20 e 30 nas barberías e de porta en porta había vendedores de preservativos. As Ola. 3 viúvas alegres. E tan alegres. Sacaron aí o tema preservativo e veña, dalle pa diante logo. Ai, sí. Díjolo eu. Sí. É super chula a caixa, As cousas como son. Chula. De feito, son coleccionables en Estados Unidos e hainas nos museos. E había esta marca, e a marca máis coñecida tamén actualmente, que é Troyanos. Troianos, A mí non me dá confianza ese nome, pero que queres? Pero para que vexades, anos 20 e 30, a sociedade, non sei en que momento nos volvimos tan mojigatos. Puritanos, que falaba eu antes, ese puritanismo deses que hai en plan... Sí que o sei, antes de que o diga Adranciño, vou non dicir eu. É todo culpa do século XIX. Ves? Ves? É culpa do século XIX. Sí. Non sei, hai despiporre tamén, hai, pero sí. Sí, porque sempre que miramos a historia sempre parece como que antes era todo aí. Ai, non, ai, Sí, non me toques. é que iso, máis ben creo que a historiografía é a puritana, só retratou unha parte. Claro, por iso tuvemos que vir nós. Falar das pirolas e das conas, temos que vir nós, é certo. Nos libros, pois, bueno, non, porque eu outro día defendín que non lles poñan estatuas despidas nos libros dos coles. Daquela non me liedes, que daquela eu mesmo defendo outra cousa. A mí dá igual defender unha cousa que a outra. Eu dixen outro día que non, que nada de porcalladas nos libros da escola dos nenos. Como é isto que van á escola e están vindo aí estatuas cas pirolas de fora? Ai non, que as tapen, o que nas poñan, dá igual. Sí. Mira, que nos ditais, que nos di que o soma é cáñamo, granada, mel, loto azul e 2 ervas máis que non recorda porque non as coñece. Si, o do cáñamo teño oído, mel, si, algunhas, pero non é segura a composición destas, non? Varía. Depende de quen faga a investigación, poden dicir loto azul ou poden dicir outra, porque non está moi claro, porque había unha erva que era a erva da lúa que non se sabe exactamente. Pero sí, é como que se bebía, ai Dios, non me vai salir o nombre. O nombre da bebida, como que se bebían durante os misterios eleusinos, que se supón que era leite, bueno, sabíase que era leite, menta e semente de amapola na primeira bebida preparatoria que che daban, pero despois a que tomabas no interior xa non se sabe exactamente. Suponse que habería leite e menta tamén, e suponse que habería cornizó, o fungo do centeo, pero non se sabe, porque era un culto mistérico, era secreto. De Adranciño, eu coñezo algún capítulo con desnudos do século XIX e XX que foron picados. Si, efectivamente, durante os séculos XIX e XX volvímonos, pero extremadamente puritanos. Diche cancela no bosque, pois botarlle eucalipto, que isto refresca. E máis hai, eucalipto hai. Ten cerca da casa todo o mundo. Que iba a dicir eu antes, que do século XIX, nenos, cousas que non se poden contar. Vale. Hai unha queixa tamén, bueno, xa que falamos de vulvas, pois tamén de mulleres, de que non se fala moito das mulleres bíblicas, das mulleres que saen na Biblia, pero claro,
Efectivamente, ao mellor Botticelli no século XV, que espesa estou hoxe, Dios mío. O que No quero dicir, século que el viviu. non, pero xa non é o século, o que quero dicir é que séculos XVI, XVII hasta XVIII pintábase, pois eu que sei, Judith contra Holofernes, o sea, pintábanse historias de mulleres na Biblia. Sabedes por que se deixou de pintar, por exemplo, a historia de Judith? Ou porque perdeu relevancia xa no século XIX e no XX? Pois porque Judith dille... O sea, Judith estaba viúva. Entón, como ninguén daba vencido a Holofernes, dixo, a ver, apartadevos. Apartadevos, que sodes unhos inútiles. Vístese coas súas mellores galas, ponse todas as súas xoias, e a saída do pavo atópase con 3 dos patriarcas, que dícelles, bueno, voume encargar do asunto de Holofernes, non me xulgades que eu vou facer o que teño que facer, eles danlles a súa bendición. Entón ela vai, chega á tenda de Holofernes e deítase con el, e mentras ele está dormido despois de... é cando lle corta a cabeza. Claro, ti como vas contarlle iso á xente e poñela de heroína da patria? Non cadra coa moral do século XIX e do XX. Xa, pois foi unha estrategia. Tampouco, Unha estrategia como outra calquera. É boa, claro, por iso puxo as mellores galas, foi a conquista, caballo. Que lista era. Xa, e pararon de pintala, vai, por Dios. Libro de Ruth, pois, mesma historia. Ela vaise coa súa exsogra, bueno, porque en viúva, pero a súa que a súa sogra tamén morrelle, bueno, morren os fillos, morrelle o marido e tal, e quédase coas noras. Unha das noras volve á súa aldea de orixe, e Ruth vaise coa súa sogra, á aldea de orixe da súa sogra. E aí intenta casar ou emparentar con alguén da familia da súa sogra. Xeito de emparentar, Ruth, que é heroína bíblica. Pois xeito de emparentar e ir dormir aos pés da cama do tipo. A ver se lle fai caso. Entón, claro, como vas contar iso? A ver, se foi así, vai contalo así. Que volta lle das? Foi como foi, as cousas son como son. Non son perfectas, nin... pero son. Sí, sí. Sí, sí. Foi envexa falocentrista. Más menos, sí. Sí, eu sí que dilo aí, pero eu teño moita... Eu digo, as conas son a hostia. Pero sempre quixen ter unha pirola, a verdad. Parecíame máis práctica. Para sair por aí é máis práctica. Sí, moi práctico ter unha pirola. Sí, sí, sí. A Moura Vella, canto... A ver, vou non ler eu, Sí, dalle. Canto asoma, os textos din que se preparaba extraendo a savia dunha planta descoñecida. Especúlase con moitas especies vegetais e incluso coa amanita, hostia, claro, ou xilocibes. Queda ben espectacular, pero non é tan simple. Claro, botabanlle a manita, bueno, é que menudo despiporre. Non, pero que día que non se pode saber, os textos non din, o sea, nos textos non está a receta. Especúlase, pero... Claro, é que ese é o millor da historia. O millor de ser historiadora, que eu non son, é que como todo non se pode saber, joder, pois hai teorías ti collo que che guste, dis ti, pois eu vou me quedar con esta, a mí esta xa me gustou, eu xa diría, pois botaban a manita, e non se pode saber, pero isto especulouse eu, fago meu. Non sei, claro, que non o podes saber porque non podes saber a disponibilidade que había dese fungo nesa zona naquela época, aínda que existe a arqueoloxía que se encarga de, bueno, a arqueobotánica e todo iso, pero é moi difícil poder chegar a reconstruílo, é moi difícil dar con unha receita cando non tens ningunha outra referencia e hai algunha, se non lembro mal, dan o nombre de algunha planta, pero non se sabe exactamente que planta é. Porque No, pero a mí justamente esa é a parte... aínda que se manteña o nome actualmente,
pode ser que se refira a outra planta na antigüidade, porque cambia os nombres vulgares. Bueno, Ana sabe moito máis de botánica. Pero, efectivamente, os nomes vulgares e tal cambian, entonces a referencia que tes actualmente igual non é a referencia, non é a mesma planta antiga. Pero ese é o bo, dígovolo eu, o bo é o bo que máis bonito da historia. É poder coller a teoría que máis che gusta a ti. Dentro aquilo que non se sabe, só se supuxo, dis, pois eu vou me quedar ca que a mí me gusta, non? Isto que Sí, decía sí. Tais, imagino o do cáñamo, supoño que o especularán porque durante as festas Holi, o Holi, isto que aquí facemos tirándonos colores e todos polvos de colores e todos con música tecno e tal, o que facemos aquí Sí, así, copiando sí. a copia mala do que se fai na India. Na India débese unha bebida que creo que fan a base de leite e de cáñamo. Ajá. Por iso tanta alegría nas rúas. Entonces, Está. claro, supoño que os arqueólogos tamén intentarán reconstruír ou especular con todas as posibilidades de mestura que habería, tendo en conta o que mesturan actualmente, pero vai ti saber. Un pouco de drogación, pois tamén sempre se fixo históricamente xa. Xa como un guento de voo das bruxas. Xa, xa, xa. Os Que, por certo, condóns, Melody. nada, isto xa o contei. Non Xa, había máis xa. que contar. Pero non tiñas outra foto dos condóns. Non, non teño máis. Bueno, pero estas caixas existen aínda, non? Son do museo. Non, estas xa son de museo. Non sei que lle pasou á marca. Trojans sí que sigue existindo. É a competencia de Durex. Pero Three Merry Widows non. O que tiña oído é que non din eu tiña artigos sobre iso e non os atopei, que espesura de semana, Dios mío. De que dentro dos círculos feministas tamén se vendían e repartían as Three Merry Widows. É parte da historia do feminismo tamén. Home xa, eso creucho ben. Canto arreglaron os condóns. E despois chegaron as leis de Comstock Act, nas que se prohibiu debatir sobre métodos anticonceptivos. É dicir, por un lado, sí que había un movemento de concienciación sobre a utilización dos preservativos, sobre todo porque é unha época que tendemos a esquecelo cando falamos desa época na que había moitísima sífile. O sea, tiña que haber algún método de control. Entonces, había conciencia de falar sobre iso. Tamén había alardeo de contaxiarse. É dicir, Trópico de Cáncer de Miller é un constante alarde e competición entre eles de a ver quen é o primeiro que se contaxia. É como a historia tráxica do héroe, non? Xa. É ridículo ese libro, pero bueno, ridículo non, ten partes moi boas, pero é esa cousa de que viven nun ambiente de sempre prostíbulo, sempre tal, e rodeados da sífile, chegan a convivir con ela, hai moitísima, entonces había estes debates. E despois chegan a prohibirse no Congreso tamén telos. É unha Vaya por historia Dios. fascinante. Vaya por Dios, vaya por Dios, vaya por Dios. É unha Sí, historia sí. fascinante. Igual que tamén ao falar hoxe en día de reproducción e de todas estas cuestións, esquecemos moitas veces que vivimos nun mundo post-píldora e iso cambiounos, cambiou a nosa maneira de ver o sexo e as relacións. Home E xa. pouco se fala. O sea, pouco se cando se fala diso, somos moi pouco conscientes do que cambiou o mundo. E cando falamos do pasado, somos moi pouco conscientes, cando falamos dos roles de xénero, de todo iso, somos moi pouco conscientes do que nos cambiou o mundo a píldora. Tendemos a xulgar sempre o pasado nun xeito no que non somos conscientes do perigo que era unha relación sexual.
Xa, claro, nos xulgámoslo ca nosa mente doxe. Só faltaba. Non nos fagan pensar moito, Dios mío. Claro, a ver. No, Pero claro, sí. xa non é en ambiente académico tamén pasa. Quer dicir, non somos conscientes cando estudamos o pasado. Non poñemos bastante a conciencia Conta, niso. Melody, silencio para sonar os mocos. Conta, eso, bueno, se queres, que me explicaches a min de como a prostitución tiña un sentido históricamente polo peligro do parto. No, pero esa é unha teoría. O No, sea, é unha conta, teoría conta. que non sei se será, non sei de onde sale. Hai unha teoría que vén a decir que a prostitución, non tal e como a coñecemos hoxe en día, senón a prostitución antiga, tiña certo sentido, porque o que se buscaba co matrimonio era simplemente un herdeiro. Eh, o parto expoñía á muller a un perigo real, había moitas mulleres que morrían no parto. Polo tanto, a figura da prostituta viña a liberar o matrimonio do sexo por placer. De feito, estaba mal visto ter sexo por placer coa túa muller, en certa maneira, porque poñías en risco a súa vida. A da prostituta non importa. É unha visión simplista, pero é unha visión que lle dá unha perspectiva diferente aos roles que as mulleres desempeñaron na historia. Sendo como é complexo, porque na antigüidade, a prostitución era unha actividade sagrada que acontecía nos templos. Xa, pero bueno, a mí esa teoría chamoume moito a atención, home, simplista, tampouco tan simplista. Hai que darlle unha volta e entender o contexto histórico, como non sei moito de historia, pois quedei maravillada, por eso ahora che pedín que a contaras. Pareceume ben. Pero, en serio, non temos máis pirolas? Non puxen máis Pareceme pirolas. mal, Pensei tío, que porque íbamos falar moito máis. casi non me puxeches pirolas, tío. Non, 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 pareceme mal. Eu teño un... Total é unha berenxena. Non, pareceme mal. Quería falar máis de pirolas. Sí, vou falar de pirolas. Fala de pirolas, todo o que queiras. Pois eu agora vou falar unha cousa. Non, vou falar unha cousa que falei eu aí atrás, así, cas alumnas, porque nós falamos de sexo. Levo falando de sexo desde que... Non sei, desde adolescente é con a xente así máis experimentada que a min. E vou dar unha... Vou aquí, porque con isto non contabas, pero como hoxe xusto xa fun dar a clase con isto e xa retomamos o tema. Se falábamos un día na clase que mal lle funcionan as pirolas aos homes. Así, en xeral, non? Que aos homes funcionanlle mal as pirolas. E daquela falamos de que xa era unha cuestión de idade, porque ali había xente de todas as idades e había así unha queixa xeral. Sí, sí, sí. De que non... Que deu máis como a de Paulo. Non a de Paulo, a del, a que mandou. Mas que deu máis para baixo. Eu a de Paulo non sei como a ten. Nin gana, sabes? Por Dios. Que dá máis para baixo que para arriba. Estuvamos falando desto. E eu teño as miñas teorías tamén do que lle pasa aos homes nas pirolas. E van por dous lados. E isto eu falei no contigo, Melody, e vou no dicir. Vale, A ver, por un lado, está que ti e eu non concordamos nestas cousas, pero bueno, isto a ver, poderíase que vas falar dicir? outro día. O consumo de porno. Non O consumo concordamos. de porno. O consumo de porno non lles fai ben. E o consumo de porno, aparte de que xa en sí trae este problema, trae outra cousa moi terrible para os homes. Eu estou preocupadísima polos homes. Quero dicir, eu veño aquí reivindicar, por favor, isto dos homes, que é unha cousa que me preocupa, bueno, non durmo. As altas expectativas que se marcan eles consigo. Si eles ven aquilo do porno e din, Dios mío, eu teño que isto ten que ser grande, poñerse dura, aguantar dura daqui ao final do capítulo.
Sí, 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 sí. No, falamos desto. Eu falei desto cas mulleres. Eu non sei que opinas ti sobre estes problemas de pirolas. A ver, Eu a mí opino preocúpanme. que o problema non é exactamente a pornografía. O problema Conta. cremos que é a pornografía, pero é un síntoma. O problema non é ese, creo. Creo que o problema é que agora mesmo temos unha sociedade moi baseada e moi centrada no consumo sexual, non de pornografía. Ti ves calquera peli de chico conoce chica, é que non se din nin ola e xa están aí zumbándolle na cama. E sin ser nas pelis, a vida está sendo así, a Melody. Eu xa sei que ti vas ca túa inocencia, que non lle ve a pirola e tal, Eu pero xa eu che digo teño eu que unha vai vida así. moi eu teño unha vida bastante monacal, Far ben, far pero ben. pero creo que claro, estamos a crear, o sea, é que a arte é reflexo da sociedade, entón o problema é a sociedade. E toda a produción cultural é reflexo da sociedade, é dicir, que se nós estamos a representar así o amor e as relacións sexuais nas películas, pois é porque pasa na vida real. Ou pasa na vida real porque o vemos nas pelis, ou é algo que se retroalimenta. Cando comezou o problema? Xa non o sabemos, pero E creo que o problema retroaliméntase, é pero máis a denso. vida real vai así, Melody. A vida real vai así. E por eso digo as altas expectativas. E a presión que se meten os pirolos a si mesmos. Sabes? Porque é o que dis ti. Agora chegaches e tes 0, para demostrar todo con esta tipa que non conoces de nada, joder, sabes? E iso é unha presión moi grande, non? Quero dicir, é unha presión moi grande. E eu estou convencida que os tipos foden con tipas que non lle gustan, porque claro, tes os 10 minutos eses que dis ti, chegas tal, digo, agora estou aquí, tío, agora non vou dicir que non, porque aparte, claro, xa todos sabemos que os homes culturalmente xa sabe que eles ven burato e queren meter. Isto é Pero así. efectivamente, pero iso é unha construción cultural. É unha construción cultural que Eu está xa sei. repartida por todos os sitios, pero non é así. Pero eles Non despois, son eles teñen que normais, responder a obviamente. eso que lles dixeron. Sí. Pois non teñen que responder a iso que lles dixeron. Dillo a Liberádevos, eles. liberádevos, deixade o Tinder. Deixado o Tinder, di. Ai, que foto boa para o Tinder. Ves, é boa. É a que me gustou tanto, a de cara de cona. Se é unha boa foto para o Tinder, vou na subir. Ahora que o dixeches. Non, sí, ese sistema, sí, e os tipos, joder, pero claro, home, eu non o sei, que veñan homes e o digan, que se sinten que realmente as tipas estas teñen ese nivel de exigencia. Pero sí, eles van aí todos autoexixidos, e non van. Funcionan mal. E ali había varias cidades e están tendo problemas os tipos a este nivel. Sí, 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 sí. Sí, claro, Pero é é que tamén, incómodo. agora mesmo, socialmente, ser home é un pouco complicado. A ver, Á bueno, hora a de ver. interactuar, quero dicir, a mensaxe que se manda xeralmente é que todo o que fagan vai estar mal. Todo o que vades facer A máis vai estar mal vai estar sempre. mal. Dá igual o que digades, vai ser un mansplaining, se levades rosas unhos anticuados, se non levades nada unhos brutos, se pagades porque pagades, se non pagades porque non pagades, é que eu, se fora home, enclaustraríame e diría: "Venga, adiós, se acabou". Si, os collóns, eu se fora home andaba por aí, buah, picha brava como a da diapositiva. Home, non. Non, pero sí que hai eu creo Sempre que hai un son eles mesmos autoexixíndose ser tan xusto, moverse neses parámetros nunca vistos, a verdad. Non te preocupes, que estamos volvendo ao machismo e dentro de pouco, pois xa podemos xa volve a ser igual e, joder, xa nos tranquilizamos. Tranquilos todos, tranquilos, joder. Andades alteraos, anda, pero que non, que se autoexixen, que paredes xa. Eu estou de acordo contigo. Que sí, que estamos
estamos fodendo por encima das nosas posibilidades. Só estamos, non físicas, pero sí psicolóxicas, joder. Porque claro, é que é moi duro. A vida hoxe en día é moi dura, porque ti tens que ter todas as experiencias que poidas, todas, acumular. Aunque sea unha puta mierda, eh? Non, aunque sea unha puta mierda. Cando todo o mundo sabe que non sei, da dúcia de polvos para diante todo empeza a funcionar mellor. Falo por unha dúcia, que non nos botas hoxe en día con ningún a repetir unha dúcia de veces co mismo. Ou non queres ti ou non quere el. Daquela, estamos moi embalados. Sí, andan vamos por aí, veña, car nosas conas de raza loba que comen todo, e eles tamén, cas súas pirolas esas de motomami como a da diapositiva, estáse no indo de dar mans. E ao final non funciona, non funciona. Acumular moitas experiencias, pero que experiencias, Dios mío? Que experiencias? Contemos un día as calamidades, contemos esas experiencias que dir, Dios mío de mi vida, puxen as bragas novas para vir aquí, para isto. Estas cousas están pasando aí. Están pasando aí fora. A min non, a min sí. A ver, eu tiven unha compañeira, cando eu estudaba nunha capital, tiven unha compañeira que tiña varias parellas. E unha vez, pois, estábamos por certa parte da cidade e ela queixándose: é que fulanito non deixa de escribirme, que o vai a ver, porque xa que estou nesta parte, pois estou a 10 minutos da súa casa", e nós en plan de: "Pois vai". "Ai no, que hoxe non trouxen a lencería bonita, trouxen a de diario". E en plan de: "Bueno, logo, non podes nin tomar un café, muller, ten que ser todo mostrar a lencería, non hai nada máis, non sei". Home, eu, E como eu, total, mal me parecería que se o vas ver que el se está escribindo con tanta urxencia, se pare moito a mirar que lencería levas. eu é que fodo sin bragas. Daquela dá igual, porque eu quitoas, dá igual como sexan eu quitoas, xa está. Sabes, non. É importante, a ver, é máis cómodo quitalas, xa vos lo digo eu. Cada un saberá. Non, eu non me paro nada niso, ves? Eu son moi parralleira para iso. Eu uso bragas de algodón para todos os días. Se están moi vellas xa as tiro, sabes? Quero dicir, non hai de diario nin de millón unhas. Sí, son así eu. Xa teño a cona debaixo que é o que veño a usar nesas ocasións. E logo Vale, non. pero como ves, Temos hai aí xente, comentarios, sí, Melody, temos o chat cheo, abandonado, Ai, pero ahora vamos. perdonádenos, que somos un desastre. Vale, tais que me decía que é a lúa, Melody, pola miña espesura, porque de verdade que estou super espesa. Vicente Gambini, que nos dice, pois, unha rapaza dixo, a ver, espera, unha rapaza dixo Pola para falar de pirola. Pero para min Pola é unha parte da árbore. Efectivamente, eso foi un hipergalicismo de Pola. Sí. Cantos nomes ten o falo? Eso no portal Vieiros temos todos os nomes recollidos en galego. Sí. Xana Xélida, o de Paulo e o de no, vale. Aquel mandou. Canto máis barrenomes, sí, menos vai funcionar. Eso é así. Eso é así con todos, as mulleres tamén, pouco se fala de que as mulleres tamén ás veces. Sabes o que temos nós? René que me di merci, non sei por qué, pero bonjour mon cœur. Ui, aquí xa hai rollito no chat, a ver que pasa, a ver que pasa. Xana Xélida, con a peregrina vai a Tinder. Sí, vou mudar o perfil, vou poñer todo conas. Cancela no bosque, hai que voltar ás pirolas low profile. Low profile, que é low profile? Que eu non sei idiomas. Baixo perfil, pouca expectativa. É que, a ver, é que teñen un sistema fácil, non sei por que están fallando tanto, porque o sistema de pirola tampouco non, é o que dicía eu antes, non é unha cona que ten moita cousa. Claro, pero É é a fácil. conexión mente pirola. Ás veces tamén mente cona tamén falla, todo hai que dicilo. Sí, pero nótaselle menos. Sí.
Nós Se xa disimulámolo mellor. reganchas e xa sigues, sabes, aí temos... É que as conas son maravillosas, joder, hasta para iso, que diste, ai, que desconectei, pero cando conecta, pero a pirola, tío, cando desconecta, e agora onde vas? Agora onde vas? Comprei un libro que explica eso moi ben. Bueno, non explica eso, pero fíxome moita gracia. Comprei no outro día en Celanova un... Bueno, non sei se vou enseñar porque ainda é unha vergonza dicilo. O título do libro é ¿Es la mujer fruta prohibida? Como conocerlas, amarlas y catarlas. Nun puesto de segunda man, Dios mío. E xo, Que maravilla de libro. bueno, este libro teño que compralo eu, porque isto é No, unha cousa sin pero xeito. se consideras que hai que analizar en profundidade ese libro, facemos outro día analizando, porque iso é unha maravilla. Home, eu compreino con moita ilusión, ainda non empecé a ler, e ten letras grandes. Mira, é moi bonito, tío. Mira, escoitadio, porque con todo hai que pararse para ver o trasfondo. O don tenía una gaita. Se le volvió acordeón. Chimpón, chimpón. O don. No te queda ni la sombra de campeón. Chimpón, chimpón. Pedazo de poesía. ¿Vos pillaste? Pues yo tenía una gaita, se le volvió acordeón. Este é un libro impresionante, a ver se o leo un día. Eu viñeme arriba nun puesto de segunda man e collino. Estaba escochata e interrumpino eu, verdad? Sí. No, Low é que había profile. aquí un comentario de Tais que merecía a pena. O sea, todos merecían a pena, pero este deu aquí na Sí, veña, dale. diana. O machismo limita aos homes en dúas verificacións externas, o empotrador e o que gaña pasta para soster a unha familia. Efectivamente, son males do machismo. E o porno tamén dana a eles polas expectativas e as mulleres por incitar e aguantar o que sexa e desfrutalo. Pero hoxe en día xa hai moita variedade, non sei. Foder coas bragas é incómodo. Sí. Just saying. Sí. Cancela no bosque, moi mal me parece iso, Eva. Todo o mundo sabe que hai que ter unhas bragas do médico polo menos. Ai, non, eu se morro quitoas. Non, se morro non. Pode ir sin elas xa. Non, Celanova, pero xa teño pedra de bragas poesía. normales, decentes. Non ando con bragas vellas nunca. Non. Non teño bragas de ir ao médico, Dios mío. Todos andará. Eva leva bragas sexy todos os días, por si acaso. Non, levo unhas de algodón todos os días que me tapen ben as cachas, máis que me suban aquí por riba da aleta esta do oso, que a mí gusta andar justo. Que tanta cousa. Eu ando a justo, ando cómoda. E depois, pois, se vou foder con alguén, pois eu quitoas. E xa está. E teño unha cona de 7 estalos, joder, que má queren. Non, ainda encimei de vir aquí car brajas. Non, chico, esta miña cona, que é unha pasada de cona, xa vos lo dixen, ten que ir ben vestida con material de algodón e ben recollida e non con puntillas rascándolle cousas. Non. Cuidadas conas, Dios mío, cuidadas conas. Que lle queredes poñer por riba se as conas xa son maravillosas en por sí? Non lle hai que poñer adornos ningúns, un pucho sí. Un puchiño como ese sí. Pero xa un Iba a decir, a min tocoume a moda cando eu era adolescente, foi cando se puxaron ou empezou a haber un uso de tanga masivo, que ibas aí ao mercado comprar o teu pack de 5 bragas por 2 euros, aínda eran pesetas. Case non había, porque era a febre do tanga e da braga brasileira. Eu sempre usei as de abuela porque son as cómodas, sin costuras, as de algodón, as de toda a vida. Para que queres ti un fío meténdose por aí? Claro, a señora queríame vender e dixen, mira, no, que eu quero destas. E diceme, pero no, llévate estos que son moi bonitos e non sei que. Eu, que no, que eu quero destas. Diceme a señora, pero se ainda non tes nada que aguantar aí. E digo, que saberá usted, señora? Déixeme comprar as bragas que quero, non quero tangas. Como que non ter nada que aguantarte? A cona que teñas? Oh, Dios mío. Había un chiste sobre deso. O meu trauma, mercando bragas no mercado, nunca máis.
Había un chiste sobre deso, cando é certo que se... A xente usa tangas aínda, non sei. Eu non. Había un chiste que era en que se diferencian as brajas de antes e as de agora. Sí. En que se diferencian as brajas de antes e as de agora? O chiste Non era sei. así. Bueno, non vos vai dar risa porque eu non sei contar chistes. Que antes tiñas que apartar a braja para ver o cu e agora tens que apartar o cu para ver a braja. Eh? Chiste de merda. Sí, este chiste. É que eu non sei contar chistes, pero agora vos quedades con el e contade o vos con gracia e xa está. Sí, xa estaría. Non, eu son de tapar a cacha, a mí gustame tapar as cachas, e ainda estou acatarrada, ainda lle quero poñer un pucho a cona por se acaso me está collendo o frío por encima das miñas posibilidades, tampouco anduve con ela ao frío, pero, bueno, a ver, cousas que poden pasar. Oh, sí, quedade vos co chiste. Usa a xente tanga aínda? Pregunto, Creo que sí. Quer dicir, así como... Xa non é tan extremo, xa non é só fíos, porque é que os fíos nunca entendín o dos fíos. É que eso vas a ir rascando no cu dunha maneira, chico, que... Non, é que seamos serios. Non sei, é cómodo. Non sei, así que te faz, home, así que te faz, pos un fío detrás da orella, así que te faz, pois tamén és capaz de andar cun fío detrás da orella. Cómodo non é? Joder. Ona xa. É que, de feito, cando se puxeron de moda foi cando veu aquela moda de ir cos pantalóns de tiro baixo, o tanga ben subido que se vira. Sí, E así nunca cas entendín estas. os pantalóns de tiro baixo a onde íbamos con eles. É que, por Sí, esa favor. tamén é outra, porque eso é E os rapaces anticorpo que humano. E os rapaces que seguen levando os pantalóns por debaixo do cu, cousa que tampouco nunca entendín. Necesitamos que algún home que use esa moda nolo explique. Eso tamén. Oiche, sí, o de levar o pantalón aí no medio do cu debe ser comodísimo, Sí, Non, pero é eso unha tamén o diré. ciencia aguantalos aí tamén, non sei. Bueno, os de muller de tiro baixo eran moi cómodos. Sentábaste, xa che quedaba a rajaña fora, a mí non me jodas. Sabes, esa moda, no. Non o veo. Eu choro, pero porque estou así Tan acatarrada. catarradiña a pobriña. Bueno, unha cousa. Dinos, se na Xélida a xente normal ten bragas novas para ir ao médico, Eva Patiño ten todas as bragas novas e unha cona pilática. Porque faz Pilática, pilates. sí. Teño, bueno, eu unha cousa, bueno, vos Tais vedes por aí pensade que o que eu levo aí, iso é ao facer ballet usei tanga por riba das miñas posibilidades, despois só usei tipo culot. É que é máis cómodo. Non sei por que acabamos falando de bragas, pero bueno, está ben. Iso porque tapan as conas. vai ser cousa do calentamento global, o das bragas cada vez máis pequenas. Pois De feito, o eu meu estou padrastro acatarrada, chamáballes ás tangas tirachinas. É que sí, totalmente. Non sei quen foi o inventor, pero dende logo, Eu non lle vin a finalidade nunca de usar tanga. Pero bueno, non sei. Non leves nada, é unha opción tamén. Dijo, Que faltaban comentarios, perdón, é que interrompo todo non, encima cos meus mocos. xa está. Non, que mira Xa que lle dixo dixo. aí. Celanova Pedra é Celanova. poesía en Xacholín. Non lechesmo. Esa é pola Sí. poesía, porque eu comprei isto en Celanova. Este libro... É que ese libro igual vai merecer análisis en profundidade. Vamos a ver. Bueno, ese é un libro sobre mulleres, teño uns cuantos, Teño uns cuantos, Teño aí mi marido, mi mujer, que casabas, e dabas ao home, toma, le aí mi mujer, a ver se aprendes a tratarme. E ti liaste mi marido. Machista como el solo. Un libro, claro, da época 70. Ai, é Moi verdade. progre non era. Teño por arriba, non é miña, é herdado a López Ibor.
a Enciclopedia López Ibor sobre la Ah, salud sexual y femenina. ah, Está moi ben, porque che trae o ciclo todo explicado, cos días fértiles ben sinalados, cos días tal, como contar os días, todo perfecto, porque era para que o matrimonio funcionara para o que ten eu que ser. teño ese libro aquí. Pero é moi curioso porque, claro, el era krausista e eran dos que pensaban que as mulleres estudiaban como que se lles secaba o cerebro e xa non funcionaban ben. Terrible. Eu teño un libro que trae os discos dos ciclos para saber que días es fértil e cales non. En Está moi preñas guai. fijo, dame na alma, pero bueno, teño por aí. Teño por aí, sí. Regaloulle a miña nai un tío dela. Sí, era unha cousa super progre daquela época, sabes, para non empreñar. Sí, sí. Ah, vai puntazo. Bueno, chegamos hasta aquí, non? Son as 12, Sí, paramos de hora e 20 levamos, xa non o fixemos mal. faltáronme Non pirolas. sei, que tal? Temos 10 persoas polo chat, por que non nos poñen algún tema do que queiran que falemos algún día? Ah, que nos escribades polas redes se queredes, sabes? Nós sabemos de todo, podedes pedir o que queirades, podedes falar de todo. Temos que aínda facer outro directo co tema do noticieiro, Sí, comentar as noticias importantes como a de árbores líquidas, o David, é que a semana que cousas fixemos destas. o noticieiro foron moitas noticias xuntas, Si, demasiadas. estamos a ver Temos tamén que se esperar. ao final sus majestades que é o que pasa aí, Ai, é verdad. que iso Dinos tamén ten que F2RV, pero durante a regra non se podía facer nada, o importante era quedar embarazadas. Sí, era de todo un pouco, pero bueno, as mulleres sempre soubemos como usar esos días, como contar os días para certas cousas. Esta é outra cousa da que non teño demasiados datos, pero habería que falar, que é esta idea de que no século XX se descubriu o placer feminino. Menos mal que chegaron os doutores a descubrirnos que as mulleres podíamos sentir placer. Todas Ai, as señoras de 2000 anos para atrás non tiñan nin puta idea hasta que chegaron estes e tomaron notas nun caderno de científico. Nós, señores, iso é un sesgo machista. si, un pouco si, un pouco si. A ver, é certo que culturalmente era en plan de, o sea, o placer feminino non importaba. Iso non quere dicir que non importara, non quere dicir que non se sentira e non se coñecera. Si, de feito conocíano as mulleres, elas cos Sí, seus sí, corpos sí. e as súas conas. Era así, Claro, igual. é unha idea moi extendida, hai que erradicala, estános a facer moito mal, porque non nos vemos cara atrás como seres humanos intelixentes. Parece que nos retrátannos como idiotas, que non coñecían nin o seu propio corpo, pero vamos a ver, por favor, Non, é certo. señores. Pero iso é Home, culpa do século XIX e do século foi XX. gilipollas somos sempre xa antes do século XIX, homes e mulleres. Sí, O gelipollismo tamén é como a humanidade, existe desde sempre. A ver, adaptado á época, adaptado á época. Agora hai moitos gelipollas por aí moitirmos. Está moi de tendencia ser gilipollas. Si, está, é unha tendencia que veu e a xente por botas a ela. Si, é o que ten a moda. pero Como sempre pantalóns fomos, de tiro baixo, agora pois hai que ser gilipollas, pois somos gilipollas. o sea, pero é a pulsión do mundo, o mundo móvese así. É dicir, xoves contra máis anciáns, é dicir, os que queren cambiar cousas contra os que están confortables no seu asento, e os que son gilipollas, e os que son un pouco máis iluminados dicindo: "Pero a ver, home, pero a ver".
O mundo, a dinámica do mundo é así. Non Mellor avanza. somos todos un pouco Vamos así. gilipollas, porque haberá Home, claro, tipos de tamén. gilipollismo, non? Gilipollas con pedigrí, hai outros gilipollas de palleiro, pois hai tipos de gilipollismo. Digo, a mellor somos todos un pouco gilipollas, cada un co seu, claro. Bueno, pois non temos... Bueno, pois cando teñamos noticias facemos un noticieiro. Noticias merdentas sempre sai, Isto abre no Twitter, eso. Sí. O que pasa é que tamén chúpanos tempo. O que? Quero dicir que hai semanas nas que poden chover noticias tontísimas que dis ti: "Pero que está pasando?" E Sí. outras semanas nas que tes que facer moito esforzo de buscala. Pero, bueno, nós encantadas de recibir noticias se nolas mandades. Claro, mandádenos Xa noticias temos por aí chorras un par, Cadranciño mandounos cousas, pero claro, e non suxerencias acumulamos tamén. bastante. Nós sempre temos de que falar, porque será por cousas que pasan no mundo, Dios mío de mi vida, que isto non parar. Que ás veces ergues estar 7 ás 9 xa queres volver para a cama e dis ti xa me baixo daqui. Xa me baixo daqui porque xa me viña toda tontería xunta. Pero non, imos indo. Cando eso xa lo anunciamos polo Twitter e vos vides e pois xa falamos. Claro que sí, é logo. Efectivamente. Sí. Dinos Vicente Gambini, López Ibor, o psiquiatra franquista por antonomasia, efectivamente. Tais, o libro ese de Patiño, que creo que quere que o analices en profundidade. Xena Xélida, a min gustaríame que falase desde esas cousas que di o Ministerio. Temos aí o feminismo ás bravas pendente, pero é que Feminismo tamén está pasado de moda. A é que mellor é sí, mellor é que falar sí. de machismo. Sabes que decir? No, podíamos Por falar do collelo desde machismo outra do punta. Ministerio. O Porque do a verlo Ministerio hai, está ben. Sí. Non, é que de sexo hai que falar. Ahora falamos de conas e pirolas. A mellor hai que falar da fusión cona-pirola. Cona-pirola. mira, Pirola non o sei, eu entendo de cona-pirola. Non, a mellor sí. A mellor temos que facer un especial Ministerio de Igualdade. por iso puxen antes o Lingam, que é a unión de Pirola e Cona, pero tan bonitiño el. Xa, bueno. Non, pero ti que viñeches máis mística, pero a mellor temos que falar. Nós obedecemos a ministra a falar. É que non podo evitar. Non, a mellor temos que falar de... Sí, é certo. Sí, de cando non te das corrido, tipo, o que te empotra ben, o que, Dios mío de mi vida, tes medo a ver se me rompo o rapaz. Non, a mellor hai que falar deso. A lle dá unha volta, sí. Que veña aquí Irene Montero, invitámola. Invitamos, virá. Pois veña. Sí, que veña Irene Montero e non máis. Sí, sí, Ministerio que sí. non falamos de foder coa regla de cando non nos damos corrido de cando un tipo te Claro. empotra moi ben. Que eu creo que sí que falamos, sí que se fala diso. É que, a ver, que nos criamos coa Superpop e con estas revistas de mierda que falaban desas cousas, Un É que consultorio, é que falan por aquí, sí. No, daquela vamos, no, pero hai que... Un xoves teñen que ir noticias, seguro, cando as haxa, isto hai que facelo como se hai que facer un extra. Non podemos deixar nós as cousas sin comentar, Dios mío. imos ter que aumentar os días. Non, bueno, nós o que faga falta, vale. E daquela podemos, sí, que a xente mola, vamos falar do sexo, sí, da fusión con a pirola e todo eso, sí. Podemos facer un consultorio, preguntádenos o que queirades. Do que queirades. De sexo, de como se fan os feixóns, pois preguntádenoslo tamén. Que queredes saber? Se non o sabemos, investigámolo, non pasa nada. Que queredes saber? Ou inventámolo, quero dicir, que Sí, o que total. cobramos aquí. F2RV, gilipollas abelosailos, editais, pero agora a culpa da tontuna é da IA, efectivamente. Sí. No, sí, bueno, porque a inteligencia artificial, ao final, que fai? Mita ya a natural. E xa veces como anda a natural tamén, tampouco non é que sea unha cousa que distía sorprendente, a veces é sorprendente do gilipollismo que hai, pois é unha inteligencia pois pouco intelixente, e artificial é como a mita ya a natural, joder, que lle pedides? Da boa. Unha vez escoitei a un reputado filósofo, non direi quen,
decir que todo o saber estaba en internet, e como que non facía falta preocuparse por saber, porque todo o que necesitas saber, jolín, telo na man. É un pouco o mesmo discurso que hai agora coas IAs, pero hai que pensar un pouco. Quen escribe as cousas en internet e quen programa as IAs? É dicir, nós necesitamos seguir cultivándonos e pensando e deixando de ser gilipollas. Está difícil, Hai que está chegar difícil. ao nivel de eu non me deixo programar pola IA, eu programo a IA. No, de feito, eu traballei con intelixencia artificial, é dicir, cando do sistema da túa empresa ten esa intelixencia artificial, pero ti o que estás facendo é alimentala. A intelixencia artificial non é que é tan lista que che di hai un señor en Muxía que o tes que chamar. A intelixencia artificial, ti, con o tempo, vai alimentar e vai saber que ti vas a Muxía os xoves e daquela aos mércores vaiche dar un aviso pois de que hai unha persoa que durante un mes non a visitaches, pero claro, ti tamén tens que marcar ben as visitas, é dicir, é artificial. E de feito, o chulo cando traballas cun programa de inteligencia artificial tes os jefes gilipollas é manipular a inteligencia artificial. Sí, isto é o guai, engañala, confundila. Xa, Sabes? como Sí, sí. o chat aquel que abrira Google hai uns anos que en 2 horas volveuse nazi porque a xente empezou a trolear a IA. No, para que non lle avisa aos teus xefes que ao mellor xa non chegaches a Muxía e paraches en Ponte do Porto e veches cunha amiga e xantaches ali e non sei que. E ti isto tens que facelo, tens que ser máis intelixente que a inteligencia artificial, por exemplo. A ver, Vicente mandounos un link, Vicente Gambini, mándanos o link por Twitter, que así gardamos a noticia porque é unha noticia dun xornal. Moi ben. Sí, Ana, mándanos que aí nos, que... bueno, a Moura Bella, que nos pregunta para cando o feminismo ás bravas. Ves, é que están nolo pedindo, temos que facelo. Sí, pois haberá que falar Mima, a mí, eu acabo no exilio. Vou acabar no exilio, pero nós falaremos do feminismo ás bravas, claro que sí. É porque non É imos que falar de feminismo. podemos nos poñer moi intensas. Pois, se nos poñemos intensas, puxémonos. Nada máis. Sí, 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 sí. É que o feminismo, vedes que nos vai entrando en todo o que facemos. Sempre hai. Porque sí. Está espallado por todos os sitios. Sí, en todo o que Sempre hai. toquemos, pois Sempre. acábanos saíndo aí. Home, eu hoxe fixo unha defensa dos pirolos, Que, home, terei fiebre ou algo. Fixe unha defensa dos pirolos, eu. Estou mal, Estou mal, Aí levas unha berenxena na camiseta, que iso é color morado, que iso xa, color morado non, Melody, color viño, como dicía a miña abuela. É color berenxena. De feito. Que tamén se di. Pero, sí, tes razón. Bueno, F2RV, que espesura, temos que ir pechando, Lemos isto e pechamos. Veña, sí, xa vos anunciaremos con que volvemos. Sí, sí, sí. Exacto. Poderíase facer un consultorio, interésame o tema, Cancela no bosque, eu quero saber que está pasando cos helicópteros que botan droga, pouco se fala. Tamén. Sí, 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 pouco se fala, é certo. Sí, sí. Eu traballo todos os días ca IA, unha maravilla, fai a vida máis fácil. Son consultor informático. Cada cal pode desconectar cando queira. Bon descanso, nos di. Pois, efectivamente, bon descanso a todos. E iso, mandádenos polas redes sociais temas dos que queirades falar ou preguntas de consultorio e facemos consultorio. Moi ben. Así que agora? nada. Chao. Hasta outra. Hasta a próxima. Vou ver cando é. Cando nos dé a gana.
Nós Aló. avisamos e listo, e se non queda aí e vedelo en diferido. Home, que é divertido que haxa xente no chat, ver. Sí. Moitas gracias por estar e moitas gracias por aguantar aquí esta hora e media, porque a verdade é que temos ademais uns seguidores que estiveron aquí fieles, que os vexo eu. Chao. Chao. Ai, espera, que vou poñer a musiquiña. Dalle.